E antes de nada quería facer unha consideración previa que é polo motivo da desconvocatoria que nós creemos que non se axusta ou pode ser que non se axuste porque isto teria que aclararse noutro ámbito ao que marca a lei para que sea suficientemente justificada dado que no propio documento que se nos pasa di, aínda que se considera que a documentación aportada en prazo coa convocatoria da sesión é suficiente. Por tanto, rogo que, xa que nós, este grupo, non participou de ninguna solicitud, nin desta vez, nin da anterior, en previsión de cumprir os prazos axendados, aos tantos plenos ordinarios como extraordinarios, se teña en conta e se justifique suficientemente a desconvocatoria. Entendeuse, non? Digo porque o propio documento... Sí, se quere sí, porque é unha apreciación previa, porque digo que o propio documento se contradí coa desconvocatoria. Entón, Se considerou, estaba apagado. Se, non sei se tiñas apagado ti antes. Sí, tiñas apagado. Sí, vale. Pero estás recollendo. Sí, sí, sí. Entonces, quero dicir que, perdón, quero dicir que hubo un partido político que solicitou a suspensión, non era tempo suficiente ou esas 48 horas para aportar esa documentación que requerían, se reuniu esa documentación, se enviou esa documentación e, polo tanto, tiñamos que desconvocar o pleno para convocalo pois no día de hoxe para que cumplise con todos os trámites legais. Polo tanto, evidentemente, é unha responsabilidade do que pode ser a alcaldía a convocatoria do pleno, pero, evidentemente, para tomar esa decisión, evidentemente, tamén pedimos pois que este pois baixo toda a regla. Por lo tanto, por eso se desconvocou, digamos, ese pleno para poñelo pois no día de hoxe. ben, en calquer caso, insisto en que se matice máis porque eu sigo considerando que o documento xustifica a non desconvocatoria. Justifica a non desconvocatoria. Ben, Caso pode ser, en todo caso, entendo que algo de do que pode ser da redacción, en todo caso, senón pero o que son os feitos, os que a decisión, a toma de decisión, precisamente, se a normativa nos dice, corríxeme Dolores, que son 48 horas, pois evidentemente está ben desconvocado pleno. bueno, consideramos que se está collido con pinzas, pero bueno, digo pola redacción do propio documento ou pola xustificación, que ao final é a xustificada redacción do documento é a que xustifica. Ben, atopámonos ante un pleno extraordinario de modificación de crédito que en realidade é un segundo pleno orzamentario en menos de 6 meses. Isto pon de manifesto a falta de previsión do equipo de goberno e a improvisación constante que observamos desde o comezo do actual mandato e tamén a falta de transparencia e claridade, cousa que xa dixemos desde este grupo no pleno dos primeiros orzamentos de xullo, porque, repito, entendemos este pleno como o segundo pleno orzamentario dada a modificación de crédito proposta por valor de 839.000 euros que representa case unha cuarta parte do orzamento total do Concello. No pleno de xullo, o dos orzamentos do equipo de goberno dixo que xa se estaba por aquela data executando o orzamento e que se estaba traballando con certo sentido. Pouco máis de 5 meses máis tarde botase por terra todo o dito naquel pleno. Por certo pleno no que o alcalde dixo que o obxectivo para este ano era traer a pleno os orzamentos do 25 antes do 31 de decembro e xa estamos chegando a esa data. Esta modificación de crédito ten unha cantidade tan significativa que merece unha explicación detallada e transparente, algo que brilla pola súa ausencia no documento presentado e que forzou a este grupo socialista a solicitar un informe desglosado das partidas a incrementar.
No documento que se debate hoxe existe opacidade nas partidas e atopámonos con varias partidas tan pouco claras como, por exemplo, a primeira, a sétima ou a quinta ou a sétima do documento con cantidades de 200, 70.000 e 140.000 euros que rematan a súa descripción con puntos suspensivos ou etcéteras. Nun documento oficial desta importancia e con cuantías tan elevadas é inaceptable e demostra unha falta de rigor preocupante. O documento presentado non cumpre cos requisitos básicos de transparencia e o que nos creemos desde este grupo, motivo polo cal, insisto, nos vimos na obriga de solicitar o desglose das partidas. Hai que decir que en Ribadumia está incumprindo de forma sistemática durante este mandato todos os prazos legais en materia fiscal. Por exemplo, a conta xeral do 2023 non foi presentada impedindo coñecer o remanente líquido de tesorería real. E digo isto porque no documento sobre o que estamos debatindo pon o seguinte: os créditos extraordinarios e suplementos de crédito poderánse financiar indistintamente con algún dos seguintes recursos. A, con cargo ao remanente líquido de tesorería. Pero que pasa que non temos cerrada a conta xeral do 2023 por segundo ano consecutivo como debería estar según marca a lei e, por tanto, non podemos saber canto é o remanente. Polo que aquí preguntámonos canto é. Se isto mesmo correse nunha empresa de forma reiterada como pasa neste concello, a empresa tería que asumir seguramente algún tipo de sanción e pode ser que os xerentes estuvesen despedidos. Por outro lado, temos o período medio de pago. O último dato publicado correspondente ao terceiro trimestre de 2024 sitúase en 102 días, moi por riba do límite legal de 30 días establecido pola lei. No pasado pleno de novembro, o alcalde dixo que esta situación estaría regulada a comezos de 2025 en marzo, creo que dixo. Estas irregularidades poñen en risco ao Concello, como xa dixemos noutras ocasións ao longo deste ano, de cara a unha posible intervención por parte do Ministerio de Facenda, unha posible perda de subvencións e axudas como establece a Lei Xeral de Subvencións, e pode acarrear tensións en tesourería afectando tanto ao Concello como ás empresas locais, poñendo en risco a estabilidade económica do municipio. Polo que podemos decir que o Concello se está a financiar a costa de empresas proveedoras na práctica e como está funcionando. O gráfico sacado do Ministerio de Facenda é moi significativo. O normal nun concello en calquera administración é facer investimentos cando hai cartos, é dicir, primeiro sabemos o que temos e despois executamos o que se necesite. Entón, preguntámonos se está facendo o contrario e se executamos sen saber o que temos. E se é así, porque estamos esperando tanto a pagar. É evidente que aquí hai algo que non está funcionando como debería tras ver a cuantía e o desglose desta modificación orzamentaria. A falta de xestión e previsión tamén se pon de manifesto en partidas como a da inclusión de 25.000 euros para a mancomunidade, unha cuestión que debería ter sido coñecida no pleno orzamentario hai só 5 meses. Cuestións como esta non coinciden co principio de eficiencia na asignación e utilización dos recursos públicos. Tamén nos preguntamos que pasou coa partida dos 267.000 euros previstos para o cambio de céspede artificial no campo da Bouza, que estaba incluída nos orzamentos e non sabemos nada dela. Existen verdadeiros riscos para o futuro do Concello derivados desta forma de xestionar, como a retención de recursos derivados da participación de tributos do Estado, que é a partida máis grande dos ingresos orzamentarios, perda de oportunidades, dado que a falta de xestión eficiente está a impedir que Ribadumia aproveite como debería os fondos Next Generation, quedando á cola na captación destes recursos fundamentais para a modernización do municipio, e pode acarrear deterioro dos servicios públicos, posto que a falta de investimento real en mellora, por exemplo, de parques, reparación de vías ou outras infraestructuras básicas está a afectar directamente a calidade da veciñanza de Ribadumia. Non vexo ninguna modificación orzamentaria que mellore esta situación a parte das obrigadas de mantemento. Podemos falar, segundo o que indica este documento, na partida 2270609, unha partida destinada a estudos técnicos que se incrementa en 50.000 euros, por tanto, queda nun total de 82.000 euros, case 14 millóns de pesetas, habendo técnicos suficientes no Concello, que fai que literalmente se duplique a cantidade que deberían ter asumidos as arcas municipais e que esta cantidade se gasta sen xustificación suficiente. Podería ter ido a parar a entidades deportivas e asociacións do Concello no reparto de axudas, como xa tamén dixemos no anterior pleno que falou deste tema. Outro exemplo, témolo en eventos deportivos, cantos anos se leva facendo a F7, só se deixaron 2.000 euros nesta partida. Por certo, en eventos deportivos este ano deixouse caer unha competición internacional de ciclismo organizada por o clube local.
Por tanto, esta modificación de crédito é un claro exemplo de falta de xestión, falta de previsión, falta de transparencia e supón, ademais, risco para a estabilidade financiera do Concello. Por todo o exposto, o noso grupo non pode apoiar esta modificación de crédito, pero non imos a votar en contra tampouco porque non queremos impedir que as empresas proveedoras cobren o que fai tanto tempo se lles debe e instamos o equipo de goberno a presentar inmediatamente a conta xeral do 2023, a detallar para futuras ocasións con claridade todas as partidas que se presenten a pleno, xa que nesta modificación de crédito foi este grupo que tivo que solicitar o desglose das mesmas e cumplir coa lei de transparencia. Explicar as medidas que se tomarán para reducir o período medio de pago e actualizar o portal de transparencia do Concello que leva moitos anos sen actualizar. As empresas, resumimos e concluímos, merecen cobrar a tempo e instamos este equipo de goberno a virar o rumbo, a rectificar e de apostar pola transparencia, pola eficiencia na xestión dos recursos públicos, porque cando noutros concellos están a celebrar e a convocar plenos para debatir os orzamentos do 2025, aquí en Ribadumia ainda estamos a voltas cos do 2024. Nada máis, alcalde, gracias. Gracias, Javier. Alguna aclaración, observación? Sergio? Nada. Buenas tardes a todos e a todas. Iniciando as palabras do señor alcalde en ese sentido, ten razón, nós fomos o partido que pedimos a suspensión do pleno. Recordamos que, bueno, pedimos unha serie de documentación o luns e hasta o mércores a última hora da tarde non supemos nada dela, entonces, bueno, está ben a suspensión do pleno en ese sentido. Quero tamén dicir e pedir disculpas por parte de Xuntos e do BNG por non poder asistir ao pleno, algo difícil mirando a hora que se puxo este. E para nós esta estrategia é antidemocrática e tamén de cobardía por parte do Partido Popular de Ribadumia e sobre todo é insólito, xa que as siglas que vos... Céntrate no punto, Sergio, porque senón Sí, non vas a pero, terminar de falar. Céntrate no punto, porque a palabra cobardía é de cobardes. Céntrate no punto. Sí, a eso vamos, por eso quero explicarlo ben. Céntrate no punto, os insultos para fora do pleno municipal. Vale. Senón, a mellor non terminas o discurso. En este sentido, o que iba a dicir é que é insólito, xa que as siglas que vos representades queren destacar polo todo o contrario. En fin, vamos ao punto. O primeiro que quero decir desta modificación de crédito é que non debería estar hoxe aquí por varias razóns. Unha delas é que moitas das partidas podían estar metidas no orzamento de 2024 e outras podían estar no orzamento de 2025. O primeiro, xa antes de entrar en materia, é que esta modificación de crédito demostra o fracaso da xestión do equipo de goberno que presentou un orzamento do ano 2024 en xullo, medio ano tarde e despois saltando o do 2023. E cando o fixo, tal e como nos advertimos, presentou un orzamento que non era acorde á realidade de Ribadumia. Porque este goberno de Ribadumia gasta máis do que ingresa, e esa é a única realidade. O equipo de goberno, que se define como grandes xestores e grandes previsores, presenta un orzamento de 4.800.000 euros de ingresos, pero resulta que os gastos son de máis de casi 6 millóns de euros. En xullo, isto o goberno xa sabía, tal e como demostran os números que hoxe veñen aquí. Polo tanto, este goberno minte e engana. Pero falemos de partidas. A partida 21.405, Servicios Xerais, Reparacións e Mantemento, tiña unha partida no orzamento de xullo de 5.000 euros. O Concello quedouse corto nin tan máis nin tan menos que en 13.000. Despois dirá a concelleira de Contas que sempre hai improvistos. Bueno, imos ver cantos improvistos tivo o goberno, que recordo que ten un orzamento aprobado só dende xullo. A partida 22.699.10, Servicios Xerais, outros gastos diversos, outra partida de gastos xenéricos, que contaba cun 7.000 euros no orzamento, pero hai que meterlle outros 27.000. A previsión está claro que non foi boa. Partida 21.012, Vías Públicas, Reparacións e Mantemento, outras partidas sen especificar que contaba cun orzamento de 20.000 euros que non chega a nada porque hai que meterlle outros 9.000. Partida 22
699,0206, outros gastos, mesmo conto tiña unha partida de 5.000 e hai que meterlle outros 6.000. Estas 4 partidas que acabo de repasar sumaban un orzamento de 37.000 euros e agora hai que meterlle outros 55.000 euros encima. Moito máis do que en xullo se dixo que se ia gastar e sen aportar aquí ni unha soa factura que justifique este desfase. A partida 22.70.609, outros estudos e traballos técnicos. Esta partida, que entendemos que é para a elaboración de proxectos ou para traballos de carácter técnico, como pode ser a elaboración de modificacións do pixón, contaba con 32.000 euros. Resulta que agora hai que meterlle en riba outros 50.000 euros máis. En total, para estudos técnicos vamos a gastar 82.000 euros. Alucinante é que en xullo o goberno non soubera que ia ter que facer estes estudos técnicos. Sería boa se colase. A 22.101, auga, suministros de mancomunidade. Gostaríame saber quen deste goberno bebeu 50.000 euros de auga. Esta partida estaba dotada no orzamento de 165.000 euros. Xa non era pouco. Este non foi o ano de seca, precisamente. O consumo de auga dispara nas instalacións municipais. A 22.79.904, xestión de recollida de lixo. Parece que os de Sogama deixaron de bonificar o lixo e agora o Concello, gracias ao Partido Popular da Xunta de Galicia, os amigos deste goberno, que tantos beneficios iban traer, métenos unha suba de 18.500 euros, en riba dos 135.000 que xa nos estaba costando, e sin unha palabra máis alta que outra do noso goberno. Veremos para o ano, cando teña que subir a taxa do lixo, a quen lle bota a culpa. De momento non a sube, pero a diferencia estáse pagando cos cartos de todos e todas, xeren lixo ou non xeren lixo, teñan empresas grandes ou vivan en pisos pequenos. Así é como o goberno estafa a veciñanza facendo pagar xustos por pecadores. A partida 22.79.909, empresa de mantenimento, alumados e aforro enerxético, este concello leva metido alrededor de 1 millón de euros na renovación de alumado público e das instalacións do concello. As luces tipo LED instaláronse e síguense instalando e teñen dúas características. Unha é o baixo consumo e outra é a durabilidade. Duran moitísimo máis que as lámparas tradicionais. Como pode ser entón que logo de todas estas melloras a empresa de mantenimento que debería ter moito menos traballo teñamos que pagarlle case o dobre dos 25.000 euros que recollía no orzamento, ata chegar aos 45.000? Que alguén mo explique e de paso que nos conte que pasou dende xullo en que se gastaron os 20.000 euros a maiores. A partida 22.70.601, estudo, control e aforro enerxético, tamén será bo analizar que interese pode ter pagarlle a unha empresa para o control e aforro enerxético se non aforramos nada. A empresa que temos contratada este ano, os 3.000 euros que estaba cobrando non nos chegan a nada e hai que poñerlle outros 3.500 euros máis. Pero resulta que a factura da luz, en vez de ir a menos, sube. E aparte de pagarlle a esa empresa, temos que pagar 5.000 euros máis de luz e aínda non rematou o ano. Seguramente que esta suba de máis do dobre está xustificada, pero claro, este goberno que tanto fala de transparencia nin o quería contar, nin aporta xustificación de gasto. Chama a atención tamén a partida 21.004, que son reparacións e mantenimento do abastecemento de auga, que contaba con 10.500 euros, e teñamos agora que meterlle outros 20.000 euros máis. Isto é moito máis que unha falta de previsión. Ademais, neste caso, as contas non dan, porque segundo a documentación aportada preténdese aumentar unha partida a 20.000 euros, pero débense 23.155,31. Polo tanto, a documentación está mal elaborada, algo que, por certo, comuniquei por escrito, motivo polo cal ahora mesmo debería retirarse este punto, pero o goberno non está pola labor, entón vou a seguir. A partida 21.202, colexios e reparacións, tiña un orzamento de 8.500 euros, que normalmente sobraba cartos, pero resulta que este ano fan falta en riba deses 8.500 euros outros 12.000. O que non consta é que se realizara ninguna reparación desa importancia, nin aquí se aportou xustificación. E non só iso. A partida 22.19.906, colexios públicos, suministros varios, que na documentación, por certo, se nos mandou con numeración mal, 22.69.906, ou, eso quero pensar eu, contaba en xullo co colexio de vacacións con 1.500 euros.
Quero dicir que se puxera no orzamento 1.500 euros e sería porque non se contaba con gastar máis. Bueno, pois ora topámonos que hai que meterlle outros 10.000 euros máis. Eu pregúntome, pero para qué? Tampouco se explica. Pero xa imos vendo que o de poñer orzamento as cousas acorde á realidade non foi aquí. Ora imos falar das festas. Estive mirando e esta modificación de crédito debe ser a primeira que inclúe partidas para pagar gastos de festas. Ademais, o importante non é menor. Vou co detalle, pero en conxunto hai que meter 70.000 euros. Chamativa, por exemplo, é a festa do pan por varias cousas. A primeira, que tendo máis ou menos a mesma festa en anos anteriores, custe o dobre. A partida 22, 69, 90, 703, festa do pan tiña un orzamento de 12.000 euros, pero resulta que hai que poñerlle en riba outros 10.000. En que se gastaron se a festa non mudou nada con respecto a anos anteriores? A donde van eses cartos? Tamén chama a atención que a festa foi en agosto, pero a día de hoxe dos 12.000 euros de partida iniciais en xullo só se gastaron 1.000. Tendo o goberno no queixón 21.000 euros en facturas sen pagar. E insisto, dende agosto. Este goberno que gran xestiona e gran prevé, un mes antes deste evento, cando aprobou o orzamento, non sabía nin o que lle ia costar. Máis chamativa é a partida para o alumeado de Nadal Reis. Esta partida, que é a 22, 69, 90, 701, contaba con 25.000 euros. Bueno, Nadal, como quen di, nin empezou. Igual o alumeado tampouco é para tirar foguetes. Leva encendido uns días, pero xa non chega aos cartos e hai que poñer outros 10.000 euros máis. 10.000 euros para qué? Que se vai facer que non se fixera nos anos anteriores? Que custa esa diferencia de cartos? Outro misterio deste goberno. O misterio é deste, pero bueno, sigue, continúa. Festa do viño tinto. Partida 22, 69, 90, 704. Esta era de 120.000 euros. Agora hai que meterlle outros 50.000. Ou moita xente se convidaron ao xantar ou isto é un descontrol máximo. Pero ademais dase a circunstancia de que cando se aprobou o orzamento en xullo a festa xa acontecera e xa o goberno tiña que saber o custe. Por que non se meteu na partida os 170.000 euros? Moi simple, porque facedes trampas. Eso casi te invitamos a que nos leves ao juzgado. Para saber se facemos trampa ou non facemos trampa, É que hai que ser un pouco máis é moi simple. Prudente, é dicir, se pero é moi simple, en xullo, perdón. Se consideras que facemos trampas, etcétera, eu casi te invito a que nos leves ao juzgado. Pero é que é moi simple, é unha forma de falar, porque, vamos a ver, si tes... É que hai que ser prudente coas palabras cando se dicen. Si tendes 120.000 euros de partida no orzamento e a festa foi antes, por que non lle metestes os 170.000 euros, que é o que realmente valeu? Bueno. Por eso facedes trampas. Vale. E falando de trampas, aquí aparece por fin a partida para pagar o Aroso Fútbol 7. Aínda que camuflado, lóxicamente. Pero como que camuflado? A ver, pero ten que ser, ahora che vou explicar. A ver, ten que ser a maneira de explicar. Mira, con respecto ao F7 vou te interrumpir. Con respecto ao F7, fai dous anos aproximadamente, 3 anos, un concelleiro que estaba aquí sentado, que de Somos Ribadumia, nos criticou no seu momento dicindo que non facíamos nada en Ribadumia no que era a Pascua. Por suposto, ese concelleiro estaba totalmente confundido. Totalmente confundido. Si fose como vostede, a palabra que utiliceu ao inicio yo podería devolver, pero vou a ser máis correcto. Entonces non lle vou a devolver. Entonces, ese tío nos criticou, entendes o que decir, dicindo que o Concello que non levaba a cabo nada precisamente no que era Semana Santa. O F7 trae máis de 5.000 personas. Máis de 5.000 personas. E esa persona que era concelleiro, que ao mellor xa elabora os discursos, ese concelleiro ten que saber que viñan 5.000 veciños aquí a Ribadumia. Veñen no Nadal,
veñen en Semana Santa con 80 equipos aproximadamente, con máis de en torno a 4.000 personas, e despois se fai o torneo que veñen de distintos países do mundo aquí a Ribadumia. E, polo tanto, nós fomos un dos primeiros concellos da comarca do Salnés, incluso da provincia de Pontevedra, que potenciamos o que se denomina turismo deportivo. Por lo tanto, estamos contentos, precisamente, non solamente dese evento, sino de outros eventos de levar a cabo, porque de alguma maneira tamén axudan a promocionar o que pode ser o Concello e tamén a comarca, porque nos chaman e nos felicitan de concellos veciños aquí a Ribadumia pola cantidad de personas que veñen a Ribadumia, que Ribadumia non ten esa capacidad ou esa oferta turística ou esa oferta de restaurantes, esa oferta de hotelera, e van a outros concellos e nos chaman aquí ao Concello de Ribadumia e nos felicitan. Por lo tanto, eso que estás comentando, que en algún momento quitaxes nos medios de comunicación con alegría. É dicir, eu te invito a que reflexiones todo o que estás dicindo, porque todo o que estás dicindo é preocupante. Un concelleiro de Somos, con todo o seu equipo de Somos, que entendo que non eres ti, que diga tantas barbaridades cada día é unha pena. Un pode estar máis ou menos acertado en distintos criterios, e son discutibles, pero que diga tantas barbaridades semanalmente, eso solamente o fai xente de Somos Ribadumia, con todo o componente que pode ser Somos Ribadumia. Porque na vida hai que ser máis prudentes, é igual que coller unha botella de auga cando nos acusaba desde da potabilización da auga, coller unha botella de auga, ti mismo, que foches á piscina municipal cunha botella de auga calquera para analizar para que non dese potable. É dicir, hai que ser, se nos fóramos exactamente o que ti eres, utilizábamos a palabra que iniciaches, que eu non a quero utilizar porque quero evitar ese tipo de crispación. Pero hai que ter categoría e hai que ser prudente á hora de dicir as cousas. E hai que ter personalidade á hora de dicir as cousas. O que non se poden inventar, porque non se poden inventar en cada unha das áreas ou en cada unha das materias un discurso que non se adapta para nada á realidade do que pode ser o Concello de Ribadumia. Estás dicindo unha cantidad de barbaridades que as podíamos analizar unha por unha. De barbaridades, Sergio. E non te das conta, porque seguro que tes un equipo que che redacta precisamente todo ese, ti non te das conta. É unha pena que non te des conta. Porque un concelleiro ten que ser responsable no seu concello. Vale? E o Concello de Ribadumia, en materia de promoción, creo que estamos facendo un traballo espectacular. Outra cousa é se queres falar en concreto deste punto do período medio de pago que podemos falar ou de que pode ser a conta xeral a aprobación 2023, que podemos falar tamén. Pero ahora de cada un dos puntos que estás a falar, estás metendo a pata en cada palabra que estás dicindo. En cada palabra que estás dicindo. E non solamente hoxe, senón ao longo de todo o ano. Tésme que permitir que te corte e que te diga isto porque é unha realidade, a cantidad de comentarios públicos e sin ningún tipo de verificación que estades facendo a través das vosas redes sociais e a través dos medios de comunicación sin ningún tipo de comparativa para demostrar o que vos estades levando a cabo. É dicir, é unha pena que un partido político en Ribadumia que traballe para deixar quedar mal a este Concello despois do esforzo que levamos algúns precisamente para situar a Ribadumia onde se merece. E o vosso partido, ti, os teus compañeiros, o que queredes é precisamente que o Concello de Ribadumia non siga medrando. Pois non o vades a conseguir. O Concello de Ribadumia vai seguir traballando na mesma línea para conseguir os obxectivos e promocionar o Concello de Ribadumia en toda a materia de eventos, en todo no que pode ser o Nadal, porque somos un exemplo. Un concello de 5.000 habitantes, estás aí falando das Navidades, das luces de Nadal. Fomos criticados non sei se o ano pasado, se fai 2 anos, porque resulta que o alumeado non alcanzaba o nivel ou a categoría que tiña que ter o Concello de Ribadumia. Buscamos unha empresa, temos unha empresa que nos fai un alumeado distinto, e evidentemente pagamos outro precio, tampouco vos vale, e que sodes os inconformistas, é unha falta de seriedade e de credibilidade total. E tes que disculpar que me poña neste plan porque é que non é hoxe solamente cando estás faltando a verdade, é que levas todo o ano faltando a verdade, todo o ano faltando a verdade, e aparte utilizando palabras que son como mínimo casi bordan o insulto, que ningún deste equipo de goberno utilizou, nin nunca te faltou nin a ti, nin aos teus compañeiros,
de Somos Ribadumia lle faltou a respeto baixo ningún concepto. E os teus compañeiros están faltando, primeiro, a verdade, primeiro que non contrastan a información ou senón sesgada, unha información sesgada para divulgar nas súas redes sociais, entendes o que quero dicir, e ao mesmo tempo tamén nos medios de comunicación, nos distintos medios de comunicación. É unha pena, é lamentable que teñades unha actitud tan pouco seria, tan pouco sensata. Entonces, si o corto é porque estás dicindo unha barbaridade detrás de outra barbaridade, aparte estás falando de nuns términos que faltan prácticamente, son prácticamente insulto, cobardía, pero ti crees que aquí que somos cobardes, chaval? Pero quen eres ti para dicir eso? O teu equipo de goberno, o teu equipo para dicir que somos uns cobardes? Xa empezas coa primeira palabra faltando ao respeto aos demais compañeiros. Respecto a este punto, esas contestacións que vouche contestar moi serio. O torneo da Arousa Fútbol 7, temos torneos aquí temos aquí torneos que se podría aportar a mesma cantidade que lle aportas ti a Arousa Fútbol 7. Pero se non tes, Sergio, se non tes idea, pero ademais, mira, no, pero que te vou a cortar, porque ademais ti estuveches no torneo no F7 pagaches nin sin pagar a entrada, que te invitamos a pasar para dentro para que viras todo o que había. Estás dicindo algo que non se axusta para nada á realidade. Sergio. A realidade non te axustas ti porque eu non poden ir. É que me parece que cando se falta a verdade é un problema, é un problema, e hai que ser máis prudentes e máis serios. David, e nós non faltamos a verdade, porque todo o que sacamos en as redes de comunicación... Continúa para rematar ese punto. Sí, vou rematar, pero todo o que sacamos é a través da documentación que aportades vos. É a través da túa interpretación ou dos teus compañeiros da túa interpretación, que retorcedes a información para publicar exactamente o que vos queredes, que non se adapta para nada á realidade. Para nada. Eso é totalmente mentira. Iso é transgiversar a información e a documentación que se vos pasa. O que vos me aportaste. No, para nada. Iso é a túa interpretación. Logo, os papeles estes donde tendes un orzamento en xullo, donde metedes torneos deportivos 2.000 euros e agora lle queredes meter 35.000, son suposicións miñas. Pero iso que ten que ver con todo o resto. É que non sei a que ven... É dicir, que pasa? Que os outros concellos non fan modificacións de crédito? Que pasa? Que os... Como dixo Javier, os outros concellos están peleando por facer un pleno para aprobar o orzamento 2025. E non son mellor tamén. Non o vexo, eu aquí só vexo unha modificación de crédito. Pero que é o que estás dicindo? É dicir, é que non se xusta para nada da realidade, é que nós estamos xa traballando no presuposto 2025. Pois entonces, para que tes unha modificación de crédito onde podías meter partidas para o próximo orzamento. Bueno, termino a punto que... de todas formas, seguimos. Sigue lendo o discurso e despois che contestamos. A partida 22.609.0407, que son os torneos deportivos que tiñan un orzamento de 2.000 euros en xullo, nada inventado, todo escrito, lle que ir agora a meter 35.000 euros. Non sei que torneo vale eses cartos. Pois mira, os torneos que valen eses cartos... Mira, estamos falando de torneos como a F7, estamos falando de torneos como pode ser Copa Ribadumia, estamos falando de torneos como pode ser o Rally, estamos falando de torneos como pode ser o ciclismo, estamos falando de torneos como pode ser o piragüismo, é dicir, é que en Ribadumia temos moitos torneos. Pero todos esos torneos ao que máis lle metes é o Arousa Fútbol 7, unha empresa privada que estás confundido, chaval, estás confundido, é que non te enteras nin do que estás falando. Mira, David. Vale, é que non te enteras nin do que estás falando. Mira, David, o de Chaval Sobra, sobre todo, eu son igual que a ti, eu son concelleiro igual que a ti, e ti eres o único que destaca, é que eres o presidente da mesa. Eres o presidente da mesa do pueblo. Sí, pero que eu non falseo a información. Non estás falseando a información. Está todo aquí, estás falseando a información. Vos mismo me das. É que queres lanzar un mensaje que, chaval, que non estás confundido. Madre mía. E pasa aquí
como na festa do Tinto. A Arosa Fútbol 7 foi en maio, insisto, en maio. En xullo o Concello xa pagara todo o que tiña que ver con este evento, porque para isto o que faga falta sen retrasar un día. Pero non o meteu no orzamento. Por que? Porque non lle cadraban os números ou por cobardía. Pero Quero recordar e deixar constancia de que a única maneira mira, de que este cando, goberno mira, dera perdona conta- que te vou a interrumpir. Sí. Si volves a ler cobardía, non terminas o teu turno de palabra. Vale, perfecto. Vale? O sea, cando veixas cobardía aí escrito, cámbialle o nome, porque se o volves a repetir, evidentemente non terminas o teu turno de palabra. Moi ben, non te preocupes, cambiámoslo. Quero recordar e deixar constancia de que a única maneira de que este goberno conte o gasto da Arosa Fútbol 7 foi porque Somos Ribadume o preguntou. E mentras aparecen cartos para este evento, o césped do Umia seguen sen cambiar e os colectivos seguen sen cobrar. Bueno, corrixo. O goberno, despois de que dende este partido outra vez Somos Ribadumia fixera pública a situación, os cartos empezaron a chegar. Tamén é pouca vergoña e falta de respeto que aínda se queire coller... Terminou o turno de palabra. Aquí non se admiten este tipo de comentarios que son pouco realistas. Vanessa, algunha aclaración? Pero que por favor? comentarios non son pouco realistas. Estamos falando da Vanessa. modificación de crédito e do orzamento do 2024. No, pero non admitimos ningún tipo de insulto, Sergio. Pero Estás confundido. Vanessa, o turno de palabra. Bueno, por dar un pouco resposta a todos, tanto a Javier como a Sergio nas súas intervencións acerca deste expediente de modificación de crédito, as modificacións de crédito realízanse evidentemente para dotar de crédito a partidas orzamentarias que non contan con crédito suficiente nin a nivel de partida, nin posiblemente a nivel de bolsa de vinculación. Resulta cando menos atrevido que un concelleiro desta corporación municipal poida propoñer aplazar esos gastos ao presuposto do ano que ven. Porque eso significa que hai un gasto real executado durante este ano, cando nos referimos a gasto corrente, e hai uns terceiros, unhas empresas, uns empresarios ou uns proveedores que teñen que cobrar uns servicios. Co cal, aprazar o gasto corrente ao ano 2025 parecenos cando menos pouco prudente. Perdón por molestar. Non tes a palabra, Sergio. Sergio, non tes a palabra. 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 Suspenderon o que? Vanessa, continúa. Suspenderon o que? Por que non? Que pleno suspenderon? Non che estou falando de eso. No, estou che dicindo que ti estás propoñendo pasar o gasto corrente da modificación do crédito do 2024 para un orzamento do 2025. Non sei se te paraches a pensar o que estás dicindo. Hai uns proveedores, hai unhas empresas que teñen que cobrar e non podes pasar un gasto, uns máis e outros menos, pero a maioría non podes pasar un gasto corrente deste ano a un presuposto do 2025 cargando un gasto no 2025 sobre outros gastos que vas a ter. É moi pouco prudente o que estás dicindo. Eu a ti non te interrumpí na tua intervención. Traballo me costou. Con respecto ao tema de outros estudos e traballos técnicos que se incrementan 50.000 euros, e creo que é un tema que tocache desos dous. Outros estudos e traballos técnicos, é certo que temos un departamento de urbanismo neste concello moi comprometido, temos unha atención á veciñanza sin citas, presencial, no momento, solucionamos os problemas no momento, tanto na área de urbanismo como en calquera outra área de catastro, recaudación e demais. Vimos de aprobar no último pleno unha ordenanza de xestión de biomasa de limpeza de terreos. É certo que temos, evidentemente, un grupo de traballadores, un departamento moi activo e moi implicado,
pero é certo que hai en determinados momentos puntuais, de feito eles fan moitas das redaccións de proxectos, pero é certo que en moitos momentos puntuais do ano eles non teñen capacidade técnica para resolver pois cuestións que hai que resolver, como por exemplo redaccións de proxectos. En este caso, por que hubo un incremento de 50.000 euros? Porque vimos de presentar ante a Diputación de Pontevedra un proxecto de casi 1 millón de euros, 1.100.000 casi, para o que pretendemos acadar unha axuda de 700.000 euros para unha obra no entorno do cole, na zona da área no espacio que hai entre o cole e o campo de fútbol e na zona do UMIA cunha remodelación integral. Hubo que facer unha redacción de proxecto e os técnicos municipais, dados os plazos de presentación de subvención, non tiñan capacidade de resposta e de redacción destes proxectos, hubo que subcontratalo. Temos tamén pendente de entregar outra subvención tamén da Diputación para a mellora de infraestructuras deportivas, neste caso o pabellón municipal de Barrantes, máis ou menos calculamos que ascende a un importe total de 130.000 euros, a un orzamento de 130.000 euros, para o cal se nos subvencionan 107.000 euros. A redacción deste proxecto había que facela. Cando non tes capacidade co traballo, co equipo, cos traballadores municipais, non queda outra que externalizalo ou renunciar a posibilidade de obter 700.000 máis 100.000 son 800.000 euros. Tamén se puxo en marcha redaccións de proxectos relacionados co pexón de Ribadumia, en particular ca zona de Santa Eulalia. Se fixo un levantamento topográfico da zona e se fixo un documento ambiental estratégico en un estudio de paisaxe que dará paso á redacción do pexón. Isto en canto aos estudios e traballos técnicos nese incremento de 50.000 euros. Con respecto á auga, con este tipo de comentarios que faz de quen bebe a auga gástase, consúmese, hai averías, hai que pagalas, as facturas veñen e hai que pagalas. Por que se incrementou tamén a factura de reparacións de auga? Porque é certo que foi un ano con moitas roturas de auga e nos vimos na obriga de incrementar 20.000 euros. Que queres, que estén as tuberías sin arreglar? Que os veciños non teñan un servicio de auga? Como se fai? Vamos a ver, Non rompían as tuberías con auditoría. Continúa. Ai, por eso rompen as tuberías. Porque non sabedes onde están as pérdidas. Por eso pasa. Non sabes onde están as pérdidas, por eso vamos. Por eso vamos. De verdad que non vale a pena, de verdad que non vale a pena, de verdad que non. Vamos a ver, Sergio, as tuberías rompen, van, arréglanse e xa non hai averías. Entonces, sí que se sabe e sí que se detecta onde están, pero hai que facer frente a esos pagos. Pero a auditoría, vamos a ver, que son dúas cousas, son dúas cousas distintas, e cando queiras falar de auga, falamos de auga, sin problema ningún. Hai que saber distinguir o que son as roturas, mantenimiento, do que pode ser unha auditoría. Estás dicindo que a auditoría que elimina as roturas, e estás totalmente confundido. Iso quere dicir que non sabes que non sabes nada de auga, porque non ten nada que ver unha cousa con outra cousa, nada máis. É que non tes idea. Axúdache a saber. Pero vamos a ver, Sergio, pero vamos a ver, é dicir, como pode ser tan, en fin, como se pode ser? É dicir, unha cousa é a auditoría, inventario, onde están pois os distintos. No, a auditoría é unha cousa, inventario outra. O inventario que tes feito, xa mo explicaches. E a auditoría é que elimina as roturas de auga. Axúdache a saber onde están as pérdidas de auga. Asesórate antes de falar. Deixo que non. Despois, con respecto a un comentario que fixo, creo que tocache esos dous acerca do campo de césped de Abouza, Javier preguntaba acerca dos 267.000 euros. Non hai que confundir que no presupuesto municipal hai, por así dicilo, a grosso modo, dous tipos de gasto, de investimento. Un é o gasto corrente e outro é o gasto referido a investimentos. Así como o gasto corrente non se pasa de uns presupostos para outro, as inversións relacionadas con investimentos
nunca se perden, como me pareceu escoitarte, é dicir, un investimento que aparece recollido nun presuposto se pode pasar ao presuposto do ano que ven, é dicir, se o campo do césped ou calquer outro investimento do UMIA non se realiza, do UMIA ou de calquer outro investimento, non se realiza neste ano 2024, se está recollido no presuposto, se pasa para o presuposto do ano seguinte e non se perde. Non pasa co gasto corrente. Non sei se o dixeches, pero en outros ámbitos sí que se dixo. Entón, quero que conste que non se execute. Vale, pero sí que se dixo. Entón, que non se executen os investimentos con cargo a este orzamento non significa que se perdan. Se pasan a orzamentos de anos posteriores. Con respecto a outro tema que creo que tocache os dous, o tema dos torneos deportivos, que David medio explicou xa, e non sei por que tendes tanta obsesión, sobre todo Sergio, con que a partida me supoño que te refires a esta, 226090407, de torneos deportivos, que é unha aportación exclusivamente para o F7, que parece que en Ribadumia non se fai outro evento deportivo que o F7, cando damos soporte e apoio a unha gran variedade de eventos deportivos que Copa Ribadumia, bueno, todos os que xa dixo anteriormente David. Entonces, non sei por que tendes tanta fijación coa F7, está incluído, pero igual que tantos outros que se veñen tantos anos realizando. Con respecto ao riesgo de estabilidade financiera, vamos a ver, todos os concellos fan expedientes de modificación de crédito, é certo que neste caso un expediente de modificación de crédito en gran parte é por gasto corrente, pero todos os concellos fan ao largo de ano modificacións de crédito. Temos que traballar, e así o queremos facer, é empezar a traballar para facer modificacións de crédito máis puntuais e máis prolongados ao largo de ano, que entendemos que como se ten que facer, pero a estabilidade financiera, cando se pon un pouco en risco os ingresos, o sea, a capacidade de pago cos gastos que se teñen. E creo que non é un problema, e creo que non debemos estar preocupados por non poder facer, alo menos de momento, frente aos pagos. Creo que así, a grosso modo, está todo un pouco comentado. Perfecto. Vou facer unha precisión pequena, solo. Non sei a que outros ámbitos se refires cando dixen o da partida da Bouza, porque eu non dixen, que recorde, non o dixen no pleno, non o sei, que se perdeu, non sei se usei esa palabra, eu creo que non. Hoxe non o dixen noutros ámbitos, creo que tampouco, en que ámbitos. Pregúntoche porque non o sei. Pero non, espera. Pero sabes en que outros ámbitos? Vale, porque non o sei. Creo que non recordo mandar ninguna nota de prensa ni nada dicindo que se perdeu. Pero podes aclaralo. Claro, quero dicir, quero aclarar que as partidas de investimento que fan referencia a un presupuesto municipal, por non executarse dentro dese ano, non se perde. Se pasarían ao ano seguinte, se así Vale, non dixen eso neste pleno, porque dixaste que dixeron neste pleno. Ah, vale, porque que quede claro. Que quede claro. Despois, simplemente con respecto aos... Porque no resto dos puntos non se nos respondeu a nada. É dicir, podría volver a repetir o mesmo. Os concellos fan modificacións de créditos, é certo, pero hai nos que facer puntuales ao longo do ano, non ao final de ano por esta cantidade. Claro, simplemente aí estou de acordo contigo. Claro, por iso dixen claro. No demais, para rematar, desexarvos a todos felices festas, bueno, Gracias, Javier. Os resto da oposición como equipo de goberno e toda a veciñanza. Gracias, Javier. ¿Algunha observación? Sí, unha pregunta solo. Cando dices que pasa eses fondos que nos executaron po ano seguinte, 2025, referímonos ao tema da Bouza, por que se dixo en pleno aquí, e dixo David, que estaba buscando fondos para facer esa obra? No presupuesto municipal aparecen recollidos os 267.000 euros, quero recordar, que costa o cambio de césped do UMIA.
Si estuverades ao mellor prestando un pouco atención o cando se explicou, cando dei conta da explicación do presuposto municipal, está recollido no apartado de gastos esa partida para o cambio de césped, está recollido na parte de ingresos as subvencións que solicitou o Concello para cofinanciar ese investimento. En gastos temos 267.000 euros, en ingresos temos, si mal non recordo, 147.000. 100 con cargo al más provincia e 47.000 con cargo a infraestructuras deportivas da Diputación deste 2024. Co cal, a diferencia iría con fondos propios. Cando David se refería a que se está buscando financiación é porque si se pode buscar financiación por outras vías ou por outros organismos ou por outros entes que liberen esos 170.000 euros de fondos propios, evidentemente, si podes executar unha inversión ao 100% de financiamento, non é o mismo que de 267 sacar de fondos propios 173.000 euros ou 177.000 euros. Vale. Entonces, perdón, Entonces, por que se lle comunicou a UMIA que se lle iba a cambiar o césped en outubro? Se non había cartos. Creo que te estás confundindo. Porque, de feito, a UMIA dixo que por parte do Concello nunca se lle dixo unha data de cambio de césped. Díxose porque é certo que hai un proxecto presentado, pero nunca se dixo unha data de execución do proxecto. E así non lo confirmaron elas. En todo caso, o importante para rematar ese punto, Vane, o importante é que a actuación se vai a facer e se vai a facer coas xestións deste equipo de goberno, non se vai a facer con xestións ou con críticas, se un pouco máis adiante, se un pouco máis atrás, é dicir, non vais a facer porque hai unha capacidade de xestión, porque hai unha partida por parte da Deputación que no máis provincia que desviamos aí 50.000 euros e despois desviamos outros creo que eran outros 50.000 euros, en torno a 48.000 euros do que son infraestructuras deportivas e, polo tanto, se conseguimos esa posible financiación, pois a verdade é que eu creo que é importante. O importante é que se vai a levar a cabo. E do que estamos convencidos é do que se vai a levar a cabo. O resto son críticas para salir nos medios de comunicación e para facer un pouco de populismo. Nos aí non vamos a entrar. Entonces, no, pero bueno, durante este tempo inténtase ensuciar, entendes o que quero dicir, políticamente falando, esa xestión de levar a cabo cambio de césped, etc. Para levalo fan falta fondos, non se fala solamente, parece que fan falta fondos, e se poden ser fondos de outras administracións mellor, porque así temos máis capacidade de fondos propios precisamente para levar a cabo outro tipo de actuacións. Eu para rematar, Javier, podíamos contestar a cada un dos puntos, non? Pero eu, si en algo nos exigimos a nós mismos, e creo que nos temos que exigir a nós mismos, é que para o noso período medio de pagos temos o compromiso, estáse traballando para reducilo, porque eso sí que nos gusta reducilo, porque é como ten que ser e a onde queremos chegar. Por lo tanto, hai un compromiso por parte deste equipo de goberno de reducir o período de medio pago, que entendo que é o punto máis, si queres, máis conflictivo. E despois, a conta xeral 2023 estáse traballando para deixala pechado este ano, e si é certo que debería de haber sido aprobado antes. Bueno, vámola a aprobar ahora, entendo que non vai a poñerse en risco ningún tipo de subvención, etc. Entendo que non vai a crearse, que non hai ningún tipo de problemática nese sentido. Despois, si é certo que se poden facer modificacións de crédito, podense facer modificacións de crédito ao longo do ano,
é desexable posiblemente facelas en vez de facer unha sola, como estamos facendo nós, pois ao mellor facer pois de cara ao longo do ano pois distintas modificacións de crédito. Pero as modificacións de créditos existen porque pois Vila García fixo 12, Cambados fixo 11, Vilanova fixo 12 e Meaño fixo 9, é dicir, de todos os colores políticos. Non estamos falando de algo tal. Outra cousa é que, bueno, pois podémola unificar e facer, o sea, podemos en vez de facer unha sola, pois podémola separar ao longo do ano. Bueno, pois tamén se pode facer e bueno, pois ao mellor para o ano pois tomamos esa decisión. En todo caso, en toda esta operación, é dicir, o punto que debemos de mellorar é o período medio de pago, é un compromiso que temos mellorar o período medio de pago, porque creo que a estabilidade financiera non corre peligro, creo que hai, corríxeme Dolores, hai ingresos, hai gastos, creo que está máis menos equilibrado, non hai ningún tipo de problema, polo tanto é un tema de si queremos de xestión. E despois o que é a conta xeral pois é algo que debemos de traballar no 2023, pero xa no 2024 para aprobar a cantotas. E despois, para que non quede ninguna dúda, porque aquí se falou de urbanismo, dos técnicos, etcétera, este equipo de goberno, mentras nós estemos aquí, vamos a respaldar aos traballadores 100%. Os traballadores 100%, porque a veces está desinsinuando, e por iso que cando se fala hai que falar con propiedade, se está en algúns comentarios se insinúa que os traballadores, sobre todo neste caso foi algo directo o de urbanismo, pero neste caso, este equipo de goberno, somos conscientes de que todos os traballadores están dando o 100% para cumplir coa súa tarea. E o noso obxectivo é que presten esa atención directa a todos os veciños. É difícil que veña un veciño que non salga con unha resposta. Pode haber casos concretos que habría que estudiar, pero normalmente sempre se lle dá unha resposta, unha solución, e sobre todo, para nós é moi importante esa cercanía co veciño. E, polo tanto, nós vamos a seguir defendendo a todos os traballadores, aínda que queiramos, ou aínda que queirades, de alguma maneira, pois a ver si cola tamén para poder criticar ao alcalde. E a veces utilizades, que vos tendes que dar conta deso, a traballadores para criticar ao alcalde. Cada cousa no seu punto. Entonces, por parte deste equipo de goberno, total respaldo aos traballadores que cumplen, e aparte sabemos que cumplen perfectamente coa súa función. Dito isto, pasamos a votar este expediente de modificación de crédito 1/2024. Votos en contra? Votos abstencións? Votos a favor? Aprobado. Con 7 votos a favor, 3 abstencións e un en contra. Bueno, pues antes de rematar este pleno, que xa rematou, nada, felicitarvos as festas, feliz Nadal 2024 e que veña un ano 2025, pues nada, con moita ilusión e que se cumplan pues cada un os obxectivos que nos marcamos. Moitas gracias e felices festas.